Pois moitas grazas e boas tardes de novo. Eu vou intentar ofrecer un pouco unha visión panorámica de Castelao neses anos na Argentina e poñer un pouco o foco na faceta que eu estudei máis como escritor, a cal vai unida tamén a faceta de orador e que se plasmou, como acaba de explicar o profesor Villares, nesas dúas obras que son sempre de dimensións moi distintas, pero de importancia similar, que son sempre en Galiza e o discurso Alba de Gloria. Collen estas obras como un pouco fitos para marcar ese percorrido do Castelao artesán da palabra, máis que escritor incluso. Como sabedes, a derrota da República sorprende, ou non sorprende, pero colle a Castelao en Nova York, onde se encontraba moi incómodo, moi a disgusto, en onde xa inmediatamente intentou conseguir marchar para Argentina, o destino preferido del para Argentina, cousa que conseguiu na mediados de 1940. Entón, a mediados de 1940, Castelao chega a Buenos Aires e ata a súa morte, máis ou menos 10 anos máis tarde, Buenos Aires vai ser a súa residencia casi permanente, digo casi porque polo medio houve algunhas viaxes, algunhas bastante longas, esa estadía de máis ou menos un ano en París. Castelao en Buenos Aires desenvolve unha actividade extraordinariamente intensa. O profesor Villares acaba de resumila en traballo como escritor, como artista en xeral, traballo político, actividade no seo da colectividade emigrante. Efectivamente, iso poden ser tres facetas que en realidad están bastante relacionadas, estreitamente relacionadas, máis do que poida parecer a primeira vista. Creo que, desde o punto de vista da actividade política, que supoño que tratará máis en detalle o meu colega profesor Núñez Seixas, pois basicamente dedicouse a reorganizar o galeguismo, no cal incluímos unha primeira tentativa de reconstrucción do Partido Galeguista, que despois abandonou, a mellor se fala despois disto. Non só o galeguismo en Buenos Aires ou no Prata, sino o galeguismo no exilio en xeral. A actuación que tivo sobre o colectivo emigrante, que era unha actuación máis de concienciación nacional, de estímulo da conciencia nacional a través da cultura, pero que tamén tiña unha vertente política que o levou a ter relacións complicadas cos distintos elementos ou distintos axentes da colectividade galega, nomeadamente o Centro Galego e a Federación de Sociedades Galegas, que probablemente eran as dúas axencias máis notables da colectividade en Buenos Aires. Supoño que a isto tamén se referirá José Manuel. A relación coas distintas forzas políticas no exilio, sobre todo o Partido Comunista, o PSOE, a Izquierda Republicana, máis particularmente as relacións cos nacionalistas cataláns e, sobre todo, cos nacionalistas vascos, cos cuales con estes últimos tivo unha relación especialmente estreita, pero sabedes que en 1941 xa resucita Galeusca, un pacto que existira antes do ano 36, e volven a refundalo no ano 44. Quizáis, nesa trayectoria política, os momentos máis marcantes son a fundación do Consello de Galiza no ano 44 e a participación de Castelao no goberno do exilio presidido por Giral, por o goberno republicano no exilio, que foi o que o levou a desplazarse moi a contragusto tamén de Buenos Aires a París, onde estivo desde agosto do ano 46 ata xullo do ano 47, unha vez que o goberno dimitiu e Castelao perdeu o seu posto como ministro. A partir da volta de París, xa Castelao entra nunha fase de crepuscular, é dicir, ainda ten ese momento brillante que o discurso Alba de Gloria, pero xa por razóns mesmo de saúde, pero mesmo por razóns de desubicación política, podíamos decir, xa é un Castelao que vai encamiñándose cara ao final no ano 50. Isto sería dunha maneira moi esquemática. En canto ao Castelao, que vou tratar un poquinho máis, o Castelao que
Artista nestas dúas facetas, artista plástico e artista verbal, chamo eu, escritor, pero é máis que escritor. Pois o que aconteceu, en realidade, foi que, en canto á obra plástica, da que supoño que falará Ángel Stilbe, pois a obra plástica, a produción plástica de Castelao vai un pouco a menos durante estes anos, en beneficio de toda a outra actividade que fai de tipo político, de tipo na colectividade, e tamén por razóns da súa propia saúde, porque a súa vista estaba prácticamente perdendo a vista, estaba casi cego xa cando chega a Argentina. O ano 45 casi diríamos que é o ano final da produción plástica de Castelao, pero é un ano é moi importante, porque os fitos que marcan son o cadro do que se falou antes, a derradeira lección do mestre, sería, digamos, o fito final do Castelao pintor, e o remate, a preparación das cruces de pedra na Galiza, do que vai falar Ángeles, é que tivo un proceso editorial bastante tortuoso, de feito, foi publicado só no ano 1950, como ela nos explicará. En canto ao Castelao, que eu coñezo máis, co que eu máis traballei, que é o Castelao artesán da palabra, pois aí temos como dixen antes, é unha faceta del que en realidade é inseparable da súa outra actividade. Como escritor literario, nun sentido estrito, prácticamente a última obra literaria de certa entidade que produce Os vellos non deben de enamorarse, a obra de teatro, pero os vellos non deben de enamorarse en realidade xa rematara en Buenos Aires, en Nova York. O manuscrito definitivo dos vellos non enamorarse está datado nos primeiros días do ano 1940, en Nova York. O que sí se produce en Buenos Aires é a estrea, que se produce no ano 41, primeiro en Buenos Aires, e uns meses máis tarde en Montevideo. Neste momento, Castelao intervén como preparar a obra para a súa representación e traballar na parte escenográfica e na parte de vestiaria. Sobre a que el xa elaborara moito, podemos ver neses dous manuscritos orixinais que se conservan aquí no museo, pódese seguir bastante ben todo o proceso de escrita, non só de escrita da obra, materialmente, sino de concepción mesmo escenográfica e plástica da obra, porque eses orixinais están acompañados de moitos, non son dibuxos, realmente, son aguadas, de moitas cadros, de moitas escenas que el foi pintando, acompañando esa obra. En realidade, como os digo, isto sería a última chega así importante dun Castelao como literario nun sentido estrito. Pero claro, logo están, o Castelao como escritor non se esgota niso, porque está o Castelao conferenciante, o Castelao orador en xeral, que participa en meetings, que dá conferencias, que dá discursos, e esa faceta está moi ligada ao Castelao articulista, porque o que podemos ver tamén cando no seu momento editamos sempre en Galiza e puidemos consultar os orixinais aquí no museo, pois vemos como capítulos de sempre en Galiza son recortes de artigos que apareceron publicados, por exemplo, en A Nosa Terra. E constanos cando seguimos a trayectoria dele a través da súa oratoria e a través das cousas que publica, como moitas das cousas que publica en realidade son versións escritas dos discursos ou das conferencias que el foi dando. Por tanto, a faceta do orador e a faceta como articulista, como ensaísta, vai moi estreita. El, como articulista, colabora en moitas das cabeceiras que se publicaban naquel momento, na colectividade, teño aquí anotadas algunhas, Alborada, Fuce, Ronsel, El Lorenzano, Opinión Gallega, Alma Gallega, funda Galeusca, a revista Galeusca, na que tamén colabora, naturalmente, entre 1945 e 46, e incluso colabora co voceiro do Partido Nacionalista Vasco, Eusko Deia. Quizáis en toda esta faceta o que chama un pouco a atención é a súa escasa, prácticamente nula, colaboración no voceiro da Federación de Sociedades Galegas. No diario non, no xornal
Galicia. E iso ten que ver, pois, non sei se Xosé Manuel vas falar disto, coas disensións das polémicas en que Castelao se ve envolto, que moitos teñen que ver con disensións de carácter político, que sobre todo, quizás son das máis notables, son as que sostén justamente coa directiva da Federación de Sociedades Galegas e con algúns dos intelectuais que estaban máis achegados, como pode ser o caso de Eduardo Blanco Amor, co cal mantivo polémicas notables. Tamén nesta faceta entre orador e articulista é para destacar a colaboración que tivo na radio, as súas intervencións radiofónicas. Tamén algúns dos textos de Castelao que se publican como artigos, varios deles recollidos en distintas partes de Sempre en Galiza, logo cando imos vendo os seus orixinais atopamos que son textos que el escribiu para intervencións radiofónicas, nomeadamente as que facía no Día de Galicia, no 25 de xullo. Podemos seguir, casi a través dos orixinais que están aquí no museo, podemos seguir como foi elaborando esa peza, que é unha peza de verdadeira artesanía verbal, que é Alba de Gloria. Alba de Gloria coñecémola en versión que edita Blanco Amor, póstumamente, el que prologa Blanco Amor no ano 50, e podémola ler tamén en versión que aparece na Nosa Terra, cando ele o pronuncia, no ano 48, e incluso podemos ler na versión que el incluiu no que sería o libro cuarto de Sempre en Galiza, no que se foi engadido póstumamente a Sempre en Galiza, que sería o primeiro capítulo dese libro cuarto. Son 3 versións distintas, pero hai máis. Si logo imos a ver o fondo manuscrito de Castelao, o que imos vendo é como el vai, ano a ano, a través desas intervencións, no 25 de xullo, ampliando e elaborando ese discurso Alba de Gloria, por exemplo, construindo a especie de panteón de galegos ilustres que constitúe a procesión, esa procesión que é presenta dunha maneira un tanto paradoxal, porque o que nos está dicindo, el fai ese desfile de galegos ilustres, que claramente o que está construindo unha especie de panteón imaginario, das figuras da historia de Galicia, de canon histórico de Galicia, para logo decirnos que pero a verdadeira historia de Galicia non é a que fixeron estes homes, é a que fixo o povo e tal e cual. Pero, claramente o xogo está en que eu vou ofrecervos, que pensades que Galicia non ten grandes figuras, vou vos ofrecer ese panteón de grandes figuras. Despois direi que a historia de Galicia ten máis que iso, pero primeiro fago isto. Pois isto podemos, a través das orixinais, podemos ir vendo como vai introducindo personaxes ano a ano nese panteón e como vai atribuindo a eses personaxes distinto tipo de vestuarios ou de insignias ou de características. Como vedes, por tanto, esas dúas facetas de orador e de escritor están moi vencelladas. Tamén vos comentei, isto vese moi ben Sempre en Galiza. Sempre en Galiza é unha obra que en boa parte tamén estaba escrita xa antes de que el chegase a Buenos Aires. É unha obra en que nas súas partes o que logo foi o adro, el xa o escribira no ano 34-35 no seu desterro en Badaxoz. O que logo sería o seu libro 1 era un libro concebido como tal, como un título propio, incluso Verbas de Chumbo, que ele escribiu durante a guerra, que publicou en artigos en serie durante a guerra. O libro 2, o que sería despois o libro 2, é unha especie de memorias políticas que ele escribe en Nova York despois ao final da guerra, que é todo un xénero de escritos de exiliados que renden contas, saldan contas co seu pasado despois da guerra, e moitas veces escritos cheos de amargura, de agravios, que realmente o libro 2 é iso, e el mesmo di, no momento do libro, se recordades, di: eu xa non sei se me saíron unhas memorias ou un libro político, e dubido moito de levar estas páxinas a
unha imprenta. Todo iso estaba escrito antes de que Castelao pisara Buenos Aires. O que ele escribe en Buenos Aires, que será incluído sempre en Galiza, é o que pasaría a ser o seu libro 3. E ese libro 3 é realmente, en boa parte, un compendio, unha colección de conferencias que el foi dando ao longo da Argentina en distintas ocasións, convidado por distintas asociacións galegas en Buenos Aires e fora de Buenos Aires. Pero o que é importante é que Castelao concibe a idea do que será o libro sempre en Galiza, concibe ali, concibe en Buenos Aires. Ata ese momento non tiña moi claro que ia ter un libro no que iba a xuntar todo isto. De feito, como sabedes, o Adro o incluiu a última hora, xo di el tamén. Pensando non como que iba a meter como introducción dos meus escritos, lembreime de cando Alejandro Lerroux tivo a ben mandarme a Badaxoz e tal e de cual. Entón, eso el realmente concibe en Buenos Aires e a colectividade galega de Buenos Aires a que fai posible a publicación do libro. É interesante tamén, e con isto non me vou estender máis para deixar espazo ás outras intervencións, o momento en que Castelao decide xuntar eses escritos, darlles forma de libro e leválos ao prelo, leválos á imprenta. É un momento, no ano 43, en que a actividade política do exilio comeza a reanimarse en boa parte porque se comeza a albiscar a derrota do nazismo e do fascismo en Europa. E entón, como se ve, sobre todo despois de Stalingrado, que o aixinazo fascista peza a perder a iniciativa da Guerra Mundial, entón o exilio español, e por tanto o galego tamén, considera que o réxime de Franco vai seguir o mesmo destino que se esperaba a Hitler, a Mussolini e a outros reximes fascistas de Europa. E iso reanima a actividade política. E iso é cando el decide tamén lanzar o Consello de Galiza. Por tanto, a publicación de Sempre en Galiza, a súa presentación pública naquel magno banquete con máis de 3.000 comensais, un acto público extraordinario, en que cando se presenta o libro, en xullo do ano 44 xa, Eso é o Adro que está preparando o lanzamento do Consello de Galiza que se vai producir uns meses máis tarde en novembro. Por outra parte, como vos decía antes, e para rematar, despois desto, ven toda unha peripecia política moi complexa, non sei se xa son bueno entrar nela, e finalmente iso leva a París e volvemos ao seguinte momento que é a volta de París. Na volta de París, despois de dimitir como ministro do goberno, Castelao está políticamente illado, entre outras cousas, distante dos vascos e cataláns, que foran os seus grandes aliados e que adoptan unha estrategia política con respecto ao goberno da República no exilio totalmente distinta a que el, moi distinta a que el defendía. Por tanto, el políticamente o horizonte para ele é un horizonte negro, persoalmente un horizonte bastante decepcionante tamén para el. A última esperanza do final do franquismo prácticamente se esgota. Con ese horizonte tan escuro, aínda ten, non sei se dicir, a lucidez de pronunciar o que será o seu último gran discurso público. Logo, deu algunha charla máis en pequenos centros da emigración, pero realmente a súa gran aparición pública grande, con certa importancia última, é alrededor do Día de Galicia do ano 48 e é o que dá ocasión para o discurso Alba de Gloria. O discurso Alba de Gloria, por unha parte, desde o punto de vista da escrita e da oratoria, é a peza oratoria, creo, máis brillante que nunca se pronunciou en idioma galego. Creo que é difícil de discutir isto. E, por outra parte, desde o punto de vista da trayectoria de Castelao, e, se queredes, desde o punto de vista da historia de Galicia, é unha peza que contribuiu moito á mitificación de Castelao, porque fixadevos que nun momento en que el xa se ve sin horizontes, é capaz
de facer un alegato a favor da esperanza. Alba de Gloria, realmente ele está no crepúsculo da súa vida e da súa vida política. E o que a mensaxe que lanza é alba de gloria, é dicir, está albiscando un amencer de gloria para o futuro do país, deixando, por tanto, contra todo o que podían facer pensar as circunstancias, unha mensaxe de esperanza no futuro, de confianza na forza do povo galego, iso está dito explícitamente no propio discurso, e como querendo falarnos os galegos e as galegas do porvir, de que temos que resistir para avanzar e para conquistar o futuro. Moitas grazas.